Xa son máis de 260 os inscritos para participar na 34ª promoción de ciclismo de Boiro, que este ano estará dedicada ao presidente e fundador do Club Ciclista Barbanza, Ricardo Ribeiro. Continuamos con esta tradición, con esta proba, que será hoxe día a única en Galicia que ten tantos anos e que se sigue facendo, e que espero que continúen, xa que os sucesores que teño prometen moito, e fan moito. Darlle os parabéns ao Club Ciclista Barbanza por este tipo de promoción do noso deporte en Boiro como é o ciclismo, e como non a directiva deste club polo homenaxe que lle van a facer a Ricardo Ribeiro, pois un premio moi merecido pola súa traxectoria como fundador deste club. A proba contará con 3 percorridos segundo as distintas categorías, 5,5 km no caso dos alevíns, 14 para infantís e 51 para cadetes. E despois a dos cadetes, é como todos os anos prácticamente, salirán de aquí de Boiro, irán hasta Cespón, de Cespón a Taragoña collerán Rianxo, irán todo costeando para Catoira, antes subirán Palleiro, que aí é un puerto de montaña puntuable, subirán Bexo, outro puerto de montaña puntuable, e virán xa cara a Boiro outra vez. En Boiro, na rotonda de cima de Vila, tirarán para Espiñeira. En Espiñeira collerán para Goiáns, de Goiáns Escarabote, Playa Jardín e cara a meta xa. Tanto dende o Concello como dende a Federación Galega de Ciclismo destacaron a decidida aposta do Club Ciclista Boirense pola promoción do deporte base. Xa tradicionalmente, e así era a súa forma e modelo de funcionamento do propio clube, é apostar pola canteira, apostar pola base, e froito diso, son moitos anos onde é un dos clubs que son referentes a hora de ter un maior número de nenos e de nenas inscritas nas súas categorías base. Unha das probas, sinceramente, que é moi querida por todo o ciclismo galego, porque non só esta é unha proba referente a nivel galego, sino unha proba tamén que destaca os valores e sobre todo esa promoción do ciclismo, como di este título da proba, non?